A suspensión da actividade docente presencial do día 13 de marzo de 2020 encaminhounos a unha situación de ensino-aprendizaxe totalmente descoñecida, sendo necesario trasladar dun día para outro as aulas aos fogares, é dicir, pasar do presencial ao virtual. Daquela, cumpriu activar de maneira urxente as competencias dixitais do profesorado para garantir a continuidade da educación na rede. Paralelamente, comezou un proceso de investigación e formación para elaborar un costureiro docente, dotado de contidos para parear as posibles escazaduras xeradas no sistema educativo. No mes de maio realizáronse alrededor de 500 actividades de formación entre iguais, nas que participaron uns 7.000 docentes. De xeito inmediato, comezamos a tecer unha malla formativa para persoal asesor e para formadores, co fin de apoiar ao profesorado galego á hora de programar o curso 2021 nestes momentos incertos. A súa vez, empezaron a funcionar 6 grupos de traballo integrados por asesores e docentes para atender de xeito máis específico aos diferentes niveis educativos. Aínda que somos conscientes do grande esforzo desenvolto, o profesorado galego que desexe continuar formándose no verán de 2020 atopará o costureiro na plataforma de teleformación galega Platega, en formato aberto, podendo adaptalo ao seu propio ritmo. Así, no mes de setembro contarase con persoal asesor con formación actualizada, un nutrido grupo de formadores cualificados e un grupo de docentes que xa teñen a base adquirida no curso de autoformación. Complementariamente, o plan anual de formación do profesorado galego incluirá un costureiro docente para cada nivel educativo. A conxugación destes elementos e a capacitación progresiva dos diferentes colectivos contribuirá a aumentar a fortaleza da malla iniciada no mes de xuño, chegando ao destinatario final destas accións, que é o noso alumnado. O costureiro docente é unha proposta para apoiar as institucións educativas no seu obxectivo de garantir a continuidade da actividade malé as circunstancias sobrevividas, asegurando a accesibilidade e a disponibilidade para todo o alumnado. De cara á consecución deste obxectivo, os contidos deste costureiro están estruturados en 4 módulos que responden ás seguintes preguntas. Que podemos aproveitar do feito no último trimestre deste curso? Que estrategias me poden aportar os diferentes achegamentos metodolóxicos e boas prácticas? Como podo deseñar secuencias didácticas curtas e flexibles que me valan para ambos entornos, presencial e virtual? Que ferramentas teño para continuar coa miña labor nun entorno virtual? Pois ben, como indican os informes de Save the Children, esta é unha oportunidade para reconstruir o sistema en termos de inclusión e de equidade, e para garantir que a nova normalidade educativa non deixe a ningún neno ou nena atrás. Tezamos entre todos unha rede formativa de calidade.